Pero de nada, despois da primeira victoria outro día, un 3 fora da casa, como traballou o equipo a semana? Bueno, a verdad que esta semana traballouse ben, ainda estamos entrando 4 días esta última semana e a xente, pois, hombre, outro día empezar ben sempre dá ánimos para seguir entrando duro. E agora partido na casa, ven o Tordoia, equipo que visita, neste caso, Remedios. Que esperades do rival deste domingo? Pois un pouco é unha incógnita, porque é un equipo recén ascendido, que o ano pasado fixe, me parece que 7 puntos en Nacional, descendeu, porque eu sei, un equipo que no seu campo sí que é un equipo moi forte, porque é un campo bastante peculiar, bastante pequeno e tal, e teñeno bastante dominado, pero claro, non teño referencias de que podan facer, que xogadoras teñen para os partidos de fora da súa casa. E con respecto ao outro día, tamén a victoria, con moitas baixas, de cara a este fin de semana, recuperanse esas xogadoras que non puderon estar, ou todavía... Bueno, a ver se fin de semana recuperamos a Noe, a porteira, que o fin de semana non pudo vir por motivos laborais, pero perdemos a Jani e a Cris por motivos laborais, teñen que traballar o fin de semana, entonces non poden estar. Entonces, bueno, son dos baixas moi importantes porque son xogadoras moi importantes no equipo. Outro día debutaron dúas das novas xogadoras recén chegadas, das máis noviñas tamén. Como viches a súa participación? Ben, Celia saiu de titular, estuvo moi implicada no partido, pesoulle un pouco, digamos, os nervios de querer facer moitas cousas, estaba un pouco asfixiada, e, bueno, tuvo a mala sorte de que fixe unha 15 de tobillo os 40 minutos e hubo que cambiala, e, bueno, Nerea entrou na segunda parte e aportou cousas interesantes. E ti, Ele, como ves o equipo despois desa victoria en 3, e sobre todo no vestiario, como se ve, como se afrontan os partidos? A primeira victoria, pues, ganarse fora de casa o primer partido sempre sube un pouco a moral para empezar con bo pé. O equipo está contento, no vestuario estamos bastante ben, estáse facendo máis piña que nunca, a pesar de que, bueno, hai un pouco de diferencia de edad, porque algunhas pues, xa estamos no 25 para diante e hai nenas de 15 anos, pero a pesar de eso creo que estamos facendo bastante grupo e estamos con bastantes ganas. E como se leva ese cambio xeracional que comentas entre as rapaciñas de 15? A ver, ao principio choca un pouco máis, porque queras ou non, pois hai xente que levamos moito tempo xogando xuntas, entonces somos un pouco máis un grupo, as pequenas veñen e acabanse xuntando entre elas, porque ao final pois hai diferencia de edad, pero bueno, sempre hai algún así máis maior que como máis sociable, tira un pouco máis das pequenas, un pouco máis de nós, e ao final estás facendo un bo grupo, eu creo que non vai haber ningún tipo de problema. E que esperades desta nova tempada? A ver, o meu que falan moitas veces no vestuario, pois é que temos un grupo interesante, por fin podemos ser un grupo amplio, podemos descansar xogadoras que normalmente pois, sempre xogamos un pouco máis, a xente, pois, como queremos quedar mínimo das 4 primeiras, como ano pasado, polo menos facer igual que o ano pasado, o mellor. O que pasa é que, bueno, hai que ser ambiciosos e sempre queremos ganar. Que mensaxe lle mandarías á afección que, bueno, domingo coincide o partido, co masculino tamén que viaxen a Porriño, pero, bueno, habrá bastantes aficionados que quizás non viaxen. Que mensaxe lle mandarías a eses aficionados? Bueno, pois gustaríanos un pouco que o ano pasado o enteros vamos en Velle, sempre se nos dixo por xente por aquí por a calle que pena non xogar máis cerca, porque non se poden acercar e tal, entón agora que por fin podemos xogar aquí ao lado, pois gustaríanos que sí, que nos viñeran a apoiar, que viñeran ver un pouco que é o fútbol femenino, que podemos dar o que podemos aportar tamén no mundo do fútbol, e que se acerquen pois, a xente que non acompañe ao masculino, que se acerque a nosa parte da entrada de balde, simplemente disfrutar un pouco do que podamos ali enseñar. Perfecto.